Aquí era o pozo de agua, onde se collía. Por aquí había un hueco, e aí puñese unha persona, e o outro estaba no carro. O carro tiña unha pipa e máis un embudo. Subías, dabaslle, así. E aquí estaba unha metida aí, e o outro dándolle agua para arriba. Era o que se facía. Pois chegabas á casa e botábala no depósito. E a fría xa iba directamente para o baño. E a outra quentábase nuns potes con auga quente e iba botando no baño, era o que se facía. Chámome América. Estou aquí na Burga, ao lado do río Ulla. Había xente que levaba garrafas de agua para tomala na casa, porque dicían que había que tomala 3 veces ao día. Pola mañán cedo xa viñan a tomar agua, e despois a mediodía e á noite, á tarde, si, á noitiña. Non, eu a agua non viña prácticamente. Viñan os criados, que viñan, tiñamos 2, e viñan 2, pero viñan máis que eles tamén, porque había 5 casas, a casa de Cajaraville, a nosa de Pernas, a viuda de Pernas, a da señora Serafina, do señor Martínez, e a de Platas. Ai, si, había moita xente, si, si. Viñan, se dicía, ven a xente da montaña. Bueno, viñan tamén de Santiago, da Estrada, e hacia aí a Forcarei, pois viñan nos coches de línea. Polo regular chegaban o jueves, e volvían a marchar o jueves. Había xente que se traían as sábanas e todo, e outros puñemos de nós, depende, según querían pagar. Por botar 7 días, ao mellor 7 pesetas, ou 14, ou que sei. Era moi pouco, moi pouco. O que pasa é que tampouco era así, porque o diñeiro non tiña outro valor. E a comida facíamos de nós tamén, traían eles xa tamén. Ou algúns e outros non, depende, que algúns comían da comida nós e outros traían xa eles. Veu un señor que era da Estrada, ese señor veu en pleno inverno, porque fora todos os médicos e nada. E resulta que chegou un pleno inverno e dixo, yo me voy bañar a la Burga. Traíxe unha regadera, el solo, se duchaba aquí, chegaba a casa, puxenos o colchón, tivemos que tiralo. Pois resulta que o señor curou. Os pescadores, pois vamos, viñan neste tempo, máis ou menos. Viñan, eses eran xente bien, Viñan de Portugal, viñan de Vigo, de Coruña, comían na nosa casa, tiñamos que levar a comida ao río, se estaba bo tempo, había que levarlla a comida ao río. Por aquí viñamos a bañarnos aí arriba, por aquí, e despois salindo ao puente. Xa tiñamos o sitio das mulleres e dos homes. Cada un estaba no seu lado, despois andábamos, pero para ir a desnudarse, eso, había que cada un estar no seu sitio.